E, o reflexo da constancia e a entrega contra vento e marea, neste caso contra a enchente do río Miño. Os meses de inverno son duros, cando chove moito crece o río e temos que buscar alternativas. A primeira pala colleuna con 9 anos. Dende o 2001, que comecei aquí nos cursillos de verán, xa ao rematar fichei polo equipo e ata o día de hoxe aquí seguín. Dende entón e tras as medallas de ouro en campeonatos de España, leva 3 torneos do mundo. Eu con 17 anos competín no primeiro campeonato de Europa e do mundo junior, e por ser a primeira vez, pois tiven especial ilusión, pero sen embargo quedaríame coa experiencia do campeonato de Europa absoluto do ano pasado, que foi a primeira vez que competín na categoría absoluta contra os que eran os meus ídolos. Malia que, dende os 14 anos, está concentrada no Centro Galego de Tecnificación Deportiva en Pontevedra, en vacación segue co seu adestramento en Lugo. Ahora mismo estamos haciendo trabajo de hipertrofia para ganar volumen y fuerza muscular. Y bueno, aquí hay 60 kilos y con esto es con lo que hacemos repeticiones. No gimnasio do seu club completa o circuito. Bueno, pues, con este ejercicio buscamos también ganar fuerza muscular y lo hacemos porque es un ejercicio muy completo. Os seus esforzos diríxense agora a cadar praza nas próximas Olimpiadas. Estase traballando nun proxecto de K4 de cara a unha posible clasificación para os próximos Xogos Olímpicos. Bueno, o obxectivo é ter unha plaza dentro dese K4 e unha vez aí traballar xunto coas miñas compañeiras para intentar acadar esa ansiada plaza para Río 2016. Para chegar ao nivel que chegou ela, que, bueno, pues hoxendía a marca do equipo nacional, digamos, a capitana do equipo nacional femenino, con proyección hacia Río, entonces para chegar aí xa hai que ser moi ordenado, moi constante, perseverante, ter tamén as ideas claras, digamos, despreciar o sacrificio, non terlle medo. Nun club con historia olímpica firmada por Ramos Misioné, Tania é o futuro.